Estou acusado de soliviantar as masas. Eu convencín as masas de que tiñan que oponerse o ao o desafiozamento de Aurelia Rey. Esta é unha situación quasi, quasi kafkiana. No momento en que aparece a policía para facer un desafiozamento. É en ese momento que as masas empezan a berrar. Aurelia se queda, Aurelia non se vai. Cando van a parar? de facer esta desfeita. Eles saben que que están defendendo a injusticia. Este estado que din que é democrático defende eso.